novo con todos vostedes estamos e lle damos a boa noite e a benvida a Roberto Fariña, presidente da Asociación Galega de Depuradores de Moluscos. Benvido, moi boa noite, señor Fariña. Moi boas noites. Temos boas novas, o sector está de noraboa porque neste verán aprobouse, digamos que a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral Galego, conocida como a LOLGA. Digamos que importancia ten esta lei para Galicia? De xeito, a modo de titulares, e logo emprendemos o análisis máis ou menos en profundo. Bueno, esta lei é un referente, un modelo e un exemplo para todas as comunidades costeiras deste país. É unha lei que ven a xustificar a realidade de Galicia co mar. Que retos ten? Bueno, os retos é buscar unha seguridade xurídica baseándose sempre no reto da sostenibilidade. A sostenibilidade medioambiental, da sostenibilidade social e, por suposto, económica. É unha lei tremendamente proteccionista co medio ambiente, na cal, pois, nos encontrábamos nun limbo dende hai moitísimos anos tras a postura de Madrid de modificar aquel Regulamento Xeral de Costas no cal a súa intención era retirar calquera actividade humana do litoral da costa. Bueno, sobre eso hubo moito traballo, hubo moito enfrontamento con Madrid, que ao final non levou outro camiño que... Non foi recorrido ao Constitucional? Así mesmo, ata o punto de que Galicia tuvo que facer unha lei propia, unha lei propia que ademais vai a servir de modelo para... E a primeira comunidade autónoma que consegue a transferencia total e as competencias totales na Lei de Costas. Así é. Así de xeito, logo entramos en profundidade, señor Fariña. Que oportunidades ofrece para todos os veciños de Galicia? E porque non só para as empresas ou os operadores do mar, sino para o resto. Bueno, isto supón oportunidades para todos aqueles que vivamos a calón da mar, que disfrutemos do litoral galego. Hai que entender que o litoral galego é o litoral máis protegido de toda España. Temos moitas posibilidades agora de gozar de unha seguridade xurídica para poñer en valor as actividades económicas que solamente podan desenrolarse na costa, porque aquí nadie está falando de traer actividades económicas que non sexan necesarias a ubicación no litoral para realizar os seus procesos. E sobre eso, ademais, pois poñer e darlle e dotar de viabilidade pois a multitud de edificios históricos que estaban en desuso e que non se permitía pois facer nada máis que ver como se derruían. Pero falamos de edificios, non falamos de edificios novos ni moito menos. Estamos falando pois de antigos faros, de antiguas salazóns. Aquí en Gambao estamos falando de 60 edificacións, entre as cales pois están as telleiras de Castrelo, aquelas que pódeselle pois enseñar a nova xente que ven ou o turismo de como se realizaban aquelas actividades económicas no litoral sin ir a novas edificacións. Son valores históricos que se teñen que poder recuperar. Hai un período, logo entramos en detalle, porque hai un período de alegacións durante todo este mes de novembro e que recolle nun catálogo de bens de interés cultural a Xunta de Galicia, no que se recollen 1582 bens registrados, a maioría deles 630 son arquitectónicos e afectan a 86 concellos, que están na costa. Así de xeito moi breve, esta é unha responsabilidade de todos, casi un sí ou un non, porque todos os, digamos que, operadores a nivel tanto colectivo como as administracións, ou digamos que sectores do mar, pero tamén individualmente todos temos a responsabilidade, non? Absolutamente, todos temos a responsabilidade. De xeito colectivo e individual. É indudable e, ademais, temos que entender que estamos nun medio único
e no cal, ademais, debemos de deixar de lado as opinións personais, sectoriais ou políticas. Isto é unha cuestión de país. Isto é unha cuestión de país e máis, incluso, pois, debemos de entender que unha oportunidade, xa foi unha oportunidade histórica aprobar esta lei o 1 de xullo. Eu creo que, ademais, a idea que hubo pois nesa xuntanza de alcaldes costeiros no mes de setembro, creo que a opinión xeral foi común respecto a este tema. É dicir, nós temos relación con moitísimos concellos costeiros, temos as nosas empresas están prácticamente ao longo de toda Galicia, temos moito contacto con eles. Hai que entender que levamos as mocións, os concellos prácticamente se aprobaron de maneira unánime en todos eles cando nós pedimos aquela modificación do Regulamento Xeral de Costas. É algo que, ademais, todo o mundo entende que é algo xusto para Galicia necesario. Para poñer un pouquiño en valor e logo entramos máis a fondo no que é a lei e nas oportunidades, nos retos e na garantía xurídica que ofrece para todos os operadores. AGADE, Asociación Galega de Depuradores, como está o ano 25? Que representan os depuradores para o sector do mar? Canta xente? Aquí estamos falando de moitas cousas, estamos falando dos mariscadores, estamos falando de garantía sanitaria, estamos de garantía alimentaria, estamos falando de traballo, de economía, de moitas cousas. Bueno, a AGADE é unha parte da cadena do valor do mar de Galicia, que empeza no marisqueo e acaba no consumidor. É o encargado de facer a distribución en fresco de todo o produto que sale de Galicia, o 75% do mexilón, a totalidade do molusco que se produce en Galicia. Estamos ante un reto complexo, complicado, un 2025 que sigue sendo duro, xa non só polas condicións productivas, sino polo consumo decadente dos produtos do mar en España, pero que saldremos adiante reforzados con total seguridade. Sodes un bo número de empresas, sodes un bo número, ya representados un bo número de postos de traballo e tamén de movimento económico, non? Bueno, así é, somos 62 empresas, o que hai que, bueno, representamos pois desde a cría de Bivalvo, a única hatchery en Galicia é empresa de AGADE, temos algunha conserveira, temos empresas transformadoras, cocedoiros, frigoríficos altamente especializados en este tipo de produtos, transporte. Temos un conxunto de todo, sobre todo buscando sempre esa cadena de valor do bivalvo, que supón que pues nos municipios costeiros o mar sea unha fonte imprescindible para manter unha realidade social e económica como a que vimos mantendo todos estes últimos anos. Un modo de vida histórico. Así é. Un modo de vida histórico. Fai uns meses antes do Brán que vostede viña por aquí e había unha preocupación enorme por si esta lei non se conseguía e ademais a situación que tiña o sector. De que xeito, digamos que dendo 1 de xullo para adiante, o sector do mar e o resto de Galicia que está afectado pola lei de costas ten un pouquiño de tranquilidade e ve, digamos, que a luz ao final do túnel. Bueno, isto que nos dota dunha seguridade xurídica agora de acometer futuras inversións, novos proxectos, novas líneas de traballo. Poder ampliar, modificar incluso... Sin ampliar, sin irnos a ampliar os volúmenes das edificacións, o que sí temos é poder ampliar novas líneas de negocio que antes non podíamos manter, é dicir, tiñamos proxectos que levaban paralizados en Madrid en torno a 5 ou 6 anos, vemos a complexidade de traelos para Galicia porque todavía están en papel, algo que resulta sorprendente como hai que escanear miles e miles de documentos agora de poñer en funcionamento pois todo ese trámite administrativo que estás acelerando moitísimo máis, pero os
ten que vir acompañado tamén de Galicia, pois para que esta ubicación nos 100 primeiros metros do deslinde marítimo terrestre poda levarse a cabo en canto antes. Nese aspecto estamos en contacto continuo pois coa administración e esperamos en breve pois que todos estes proxectos que levaban paralizados poidan empezar a levarse a cabo. Hai proxectos, temos aquí nos concellos pois do Grove, de Cambados, de Vilagarcía, plantas con moitísimo futuro que esperemos que en breve estén resoltas. Xa non só os emprendedores teñen o problema do mercado e dos mercados e da situación económica, sino as trabas administrativas son un dos grandes pilares que afectan e que obstruyen. Bueno, España en general ten unha carga burocrática que a veces é absurda, non? Outro día o Banco de España... Absurda e perxudicial. E perxudicial. O Banco de España había quitado un informe no cal decía hai uns meses que dende a transición, dende o 78 ata o 2022, entre normas de todos os tipos aparecían 475.000 normas. É dicir, é algo que a veces vémolo, non a veces, vémolo prácticamente a diario, o complexo que é navegar no conxunto administrativo, ben a administración local, ben a administración provincial, nacional e autonómica. Por lo tanto, é eso algo que está en riba, xa non solamente dende a GADE, sino desde a Confederación de Empresarios de Galicia, nas cales nos formamos parte da Comisión Mar Industria, na cal tamén facemos pois especial hincapié en abreviar e facer unha norma básica máis rápida. Algo que toma exemplo a Lei de Ordenación do Litoral, no cal nos vai a servir para apurar eses proxectos, que, como decía antes, había algúns que levaban máis de 5 anos paralizados nun despacho. Así o denuncia desde a Xunta, e a Xunta se convirte no interlocutor único e máximo. Así é. Nos, a día de hoxe, únicamente os procedimientos van a partir dende Santiago. Entendemos que van a ser moito máis áxiles, moito máis rápidos e, por suposto, deberán de ser moito máis eficaces. Cando falamos desto, falamos da cadena Mar Industria, pero aquí entra a industria naval, entra o turismo, entran as praias, entran as paisaxes, os portos, entra toda unha normativa. Como ve vostede isto, poñéndolle imaginación a 5 anos vista desde que isto empece a tirar? É dicir, de aquí ao ano 30, con esta lei, digamos que Galicia pode despexar todavía e sacar ou fortalecer as potencialidades que ten no mar? Por suposto, a nivel turístico tamén. É dicir, está claro que se empuxe. Non veremos novas edificacións, nin novos, pero si veremos un uso totalmente arreglado no litoral. Vemos pois como o turismo vai a ser unha base económica de futuro para Galicia, na cal poida poder desenrolarse a través da Lei de Ordenación do Litoral. Vemos as empresas do conxunto do sector do mar, vemos prácticamente todas estas ubicacións que son representativas e que deben de estar aí, e basicamente darlle unha forma xurídica na cal poidas facer uns plantexamentos a futuros, cousa que ata agora non podemos facer, ni moito menos. Aí entran non só as actividades históricas como son as que hai ahora mismo, o marisqueo, ou a depuración, ou tal, sino as actividades novas ou as emerxentes, non? Así é. Vemos actividades tan variopintas como poden ser dende os chiringuitos, como poden os chiringuitos de praia, pois de Bran, que tamén había casos ata este ano nos cales se podían poñer en dúbida. Vemos a transformación dos produtos do mar, vemos o turismo, vemos os desenrolos de novas plantas de investigación, o desenrolo acuícola, como estamos vendo na nosa comarca, con un crecemento enorme, e basicamente pois adaptar ao que fai o resto de Europa, que
no cal Galicia pois ou a costa española había quedado pois con un paso atrás, sobre todo por esa burocracia, unha burocracia que era tremendamente pesada e prácticamente innavegable. E que algunhas inversións se foron ao país veciño. Moitas inversións se foron ao país veciño ao país veciño Portugal. Sí, e a non tan veciños, hubo inversións para Marrocos, hubo inversións que se foron daqui, polas trabas administrativas. Únicamente polas trabas administrativas e pola inseguridade xurídica, é dicir, claro, nadie vai a dispoñer de anos esperando sí ou non, ou o mellor, que era o que nos decían moitas veces, non? A lo mellor, pero no mundo dos negocios o mellor ou esa inseguridade é algo que é totalmente contraproducente agora das inversións. En todos os casos, en todos os xeitos. Dentro de este catálogo, de bens, digamos que moitas das estructuras operativas de depuradoras ou de podense ver afectadas, incluso de algunhas que estén abandonadas e que se poidan volver a recuperar ou que se abandonaron por, digamos que por vencimiento de licencia administrativa ou de... Bueno, temos o catálogo que foi presentado hai prácticamente dos días, estos días, en os cales vemos antigos alazóns, vemos antiguas conserveiras, vemos antiguos almacéns repartidos por todo o litoral de Galicia, que seguro que van a ter un uso moitísimo mellor que ver como se iban pois desfacendo despois de estar abandonados no litoral. No caso de, falaba eu antes do caso noso de Cambaos, de onde son eu, que esas telleiras que van a servir pois como exemplo a hora de poñelas en valor. No Grove vemos antigos alazóns, en Cangas igual, nas zonas, nas rías altas, vamos, basicamente darlle unha vida que o litoral necesita vida para que a población asente, fijemos población que a día de hoxe é algo moi necesario na sociedade galega. Durante este mes de novembro están abertas as alegacións, as propostas de todo o sector e de todos os afectados, non? Así hai bens que poden seguir e quizás deban de estar incluídos, que todos dentro do conxunto do sector marindustria hai algúns que teñen moito valor, empresas pois que levan máis de 100 anos ou edificacións que levan máis de 100 anos no litoral, e que se lle poda dar o que falábamos antes, ese uso que ademais é necesario. Hai moito patrimonio conserveiro, pesqueiro, e non solo, entendo que non solo nos que están deteriorados ou abandonados, sino que tamén nas estructuras que afectan aos portos que se poidan mellorar, non? En beneficio de, lógicamente, dos usuarios e dos operadores. Bueno, por suposto, como exemplo temos o porto de Cambaos, nos cales o plantexamento do Ministerio de Transición Ecolóxica era retirar as actividades industriais do porto. Foi unha batalla complexa, pero que vai a permitir pois que aquelas instalacións do conxunto do sector marítimo pesqueiro poidan seguir realizando actividade. Aí perdeuse en Cambaos unhas inversións moi grandes, falamos dunha ampliación dunha planta de produtos do mar que estaba presentada a piques de descomenzar a súa andadura ata que Madrid a denegou e que agora volve a ter posibilidades. É dicir, por suposto que a parte é totalmente beneficiosa, estamos falando que, pois desa sostibilidade, sempre respetando o medio ambiente, respetando o paisaxe e xerando a súa vez pois unha actividade económica e social a nivel local. Esta foi unha lei na que houbo aportacións de casi todos os sectores. Quero dicir que aportaron vostedes, aportou todo o sector do mar, o sector da ciencia, dos investigadores, do mundo científico, das universidades, dos colectivos empresariais, das asociacións de ecoloxistas ou así. Digamos que é unha lei que
vostede cree e confirma que está aceptada pola poboación galega e por todos os operadores? Bueno, esta lei serveu de exemplo por como se conformou. Aquí estuveron os mellores técnicos a nivel oceanográfico, valorando pois a influencia que podía ter no mar, no litoral e na costa. Estuveron os sindicatos representados, estuveron as universidades, estuveron os concellos, estuveron o conxunto dos sectores. Prácticamente esta foi un exemplo de unha lei feita a medida entre a administración autonómica e os conxuntos dos sectores que viven no mar, do mar e na costa. Polo tanto, eu creo que non xera ningún tipo de dúbida agora de presentar un modelo que vai a servir pois a outras comunidades como exemplo, non? Estaba claro que vemos comunidades como a Valenciana, vemos ali no Mediterráneo a comunidade murciana, no norte o País Vasco, incluso que van a tomar como exemplo esta lei para poder desenrolar. Obviamente, eles teñen que determinar cales son as zonas de protección ambiental, de zona estructural e demais para poder. Por lo tanto, vamos, ese, digamos, que ese chamado Observatorio do Litoral donde están todos, continuará e debe de continuar para que isto se siga desenvolvendo ben. Nos entendemos que o Foro do Litoral vai a seguir funcionando, é un órgano, ademais, moi activo, tendo en conta, sobre todo, pois, a importancia que ten a opinión e o coñecemento dos sectores sobre o litoral, porque hai veces que legislar desde un despacho é fácil, pero nós tiñamos moi claro que había que ter en conta a opinión dos sectores. O goberno galego apostou sempre por intentar protexer a costa normativamente, pero deixar operar tamén, e deixar traballar. E basicamente sobre eso estamos. É dicir, é algo que seguro que o resto da comunidade están tomando boa nota. Galicia en Europa, dende o punto de vista do sector do mar, é moito ou é pouco? Bueno, Galicia foi pioneiro no sector do mar galego, no sector do mar a nivel industrial, foi o descubridor, foi o mestre, sirveu de exemplo, pero non por esas podemos manternos, non? Senón temos que desenrolarnos como se desenrolan outros. A día de hoxe temos xa a Dinamarca, que estamos aí casi a están crecendo moitísimos os países bálticos, as economías costeiras están medrando, e vemos pois o potencial que ten o mar para poder formar parte das comunidades costeiras e do litoral. Se lle quitan o freno, podemos correr, non? Nos estamos seguros que Galicia ten moitas posibilidades de medrar todavía no mar. Certo é que topámonos cada vez con normas, sobre todo provenientes de Europa, de colectivos, sobre todo medioambientalistas, tremendamente restrictivas. Estamos vendo na pesca pois como afecta día a día, empezan coa pesca de arrastre, e pouco a pouco vemos como intentan pois alongar esa rede hacia outras actividades. E iso é un freno. Galicia somos o 0,6% da poboación europea, pero, sin embargo, representamos o 6% en actividade extractiva, o 14% en producción acuícola, que é moito, e o 18% en transformación de produtos do mar. Cuarto posto de economía de Galicia, o mar. Hai que tomarlo en serio e hai que dedicarlle, non? Bueno, esos datos, ademais, reflexan unha realidade que temos unha capacidade acuícola. Somos os número 1 do mundo en cría de peixe plano. Nadie é capaz de facer o rodaballo, únicamente se fai en Galicia. Un gran traballo do clúster de acuicultura, duns centros, dunha acuicultura piscícola que está invertindo moitísimo en investigación e en desenrolo. Temos o cultivo da mexilón, queda fora de toda dúbida o que significa o mexilón. Temos a transformación, que é un modelo
exportador, que estamos en todos os países do mundo, prácticamente chegan os nosos produtos, hai plantas nos 5 continentes, e despois temos un sector primario fundamental e importantísimo para manter o resto de actividades. O que está claro é que o Departamento de Economía Pesquera da Universidade de Santiago no último memorándum había deixado claro que por cada posto no sector primario son 7 postos de emprego no resto da cadena de valor. E que hai unha frase clave que é a importancia da cadena de valor. As fábricas de envases, os transportistas, as mulleres que nos venden o peixe, o marisco todos os días na praza, os que transformamos, os que depuran, os que enlatan, e, por suposto, todo eso requiere producción. E sobre ese onde imos. Galicia calidade tamén dende isto, non? O sea, máis todavía, e espero que esta lei axude a desenvolver todavía máis esa marca dende o punto de vista da gastronomía e dos produtos que temos, non? O que si necesitamos é unha campaña potente de consumo dos produtos do mar. Estamos vendo como a caída do consumo dos produtos da pesca e do mar siguen costa abaixo. Certo é que estamos analizando todavía as razóns, a inflación sigue desbocada, o prezo da vivenda tamén afecta a cesta da compra, os novos hábitos, a aparición da quinta gama, que este produto que chega prácticamente cociñado á restauración, onde lle dan un botón, quentas un pouquiño, está, e non aposta polo produto galego. E ante todo eso temos que ser moito máis dinámicos, facer unha unión estructural desde todos os conxuntos para fortalecer ese mercado que non podemos perder e donde debemos medrar. E temos produccións que poden chegar máis alá das nosas fronteiras, aprendendo do viño, que están prácticamente en todos os países do mundo, mentras que as nosas exportacións en vivo están limitadas. Esa é esa asignatura pendiente que temos, que é tentar chegar ca nosa ostra ao mercado asiático, con noso mexilón a todos aqueles mercados de gran consumo, donde a través dos organismos e das administracións estamos falando con eles para tentar abrir unhas líneas de negocio de exportación dos produtos do mar de Galicia. Foise noso tempo, pero ten a última intervención de xeito breve para dicir o que vostede queira ou do que eu non lle preguntín esta tarde, señor Fariña. Bueno, basicamente entender que estamos ante un novo reto de crecimiento sobre un litoral que xa temos regulado, que traballo costou, e seguro que se actuamos en conxunto ca nosa producción poderemos ser outra vez líderes, pero líderes destacados do conxunto do sector marindustrial alimentario de toda Europa. Que se cumpla. Que se cumpla. Moitísimas gracias por estar hoxe connosco, hasta unha vindeira ocasión. Moitos éxitos. Moitas gracias. Que serán vos para todo o sector e para toda Galicia. Nos vamos a publicidade, de mandos copatrocinadores, volvemos e recibimos a Francisco Pérez, alcalde de Noia, non o perdan. Dentro de un instantillo volvemos a estar en Venezuela.